Pois moi rápidamente, de onde eres, que de tes, e por estás aquí. Oliver Laxe recibe cun amplo sorriso a cada un dos aspirantes a un papel na súa próxima película, Aquilo que arde. Quero atender a todo mundo, quero falar con todo mundo, facer un casting sempre ten algo de violento, ¿no? de algo en serie, algo mecánico, e intento pues, intentar ser o máis agarimoso posible, porque a verdade é que virate ata aquí, ata a Navia de Suarna, hai xente que vende de Santiago, de Coruña, Vigo... Barreiros, Rivadaia pois a verdade é que é un xesto fermoso pola súa parte. O cineasta con orixes en Navia recoñeceuse sorprendido polo éxito da convocatoria. Sou contento de facer dunha periferia como Navia de Soarna, facer centro. Entre os que se puxeron diante da cámara, veni que ven de cumprir 81 anos e o seu neto pau. Cando tes a certa edad, te vas arrugando, digamos, non, non só fisicamente, senón psicológicamente, non? Entonces, una cousa destas parece que a adrenalina te te non? É e é vida. estou no grupo de teatro de Castro Rivel de Lea, camiña na e miña boa. Eh, gustaríame facer unha película. Non foron o único caso de aspirantes que se presentaron á laxe en familia. Pois pues moi ben, está ben, esta familia apegada ao, a terra. Ya ver que se facía unha película tratando do tema do rural en esta paisaxe maravilloso, pois xamos, imos probar a sorte. Nunca fixamos nada de, de cine de teatro, e bueno, e senón polo menos estamos en Navia, que é un sitio moi bon para estar. Pareceme unha persoa bastante carismática, eh, para ser xoven, que xa ten tivo moitas, moito éxito con mimosas, por exemplo. Eh, non sei, pareceme que é un gran exemplo para todos nós, A prova desenvolveuse ao longo de todo o día no Salón de Plenos de Navia. Todo o apoio que podamos dar, aí o terá. E a verdade é que agradecerlle que fixera isto no Concello donde pues, parte da súa familia, donde él se cree tamén naviego, e está censado no, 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 no Concello desde fai máis de tres anos como xa fixera en todos vos sodes capitáns e, e en Mimosas, ambas as dúas premiadas en Cans, a meirán de parte dos actores cos que traballara alaxe non teñen experiencia. Neste caso busca veciños da montaña de Lugo. Estou aberto, estou aberto a todo, sobre todo da zona, da comarca de Navia de Suarna, de, de Cervantes, as Nogais, non? a Becerreá, non? E gustame moito toda, toda, toda esta zona, e por unha cuestión práctica, canto máis preto de onde ímos a rodar mellor, e tamén a musicalidade do acento, non? Hai algo auténtico na, na xente daqui, non? Oliver Lache é oh, coautor do guión de Aquilo que arde. A película comeza coa saída do cárcere de Monterroso de, de Ramón, que foi acusado de pirómano, non se sabe se o foi ou non, é alguén moi calado, moi interior, moi introspectivo. E a película consiste na relación que ten coa súa nai, é, é fillo uh, único dunha muller que vive nunha casa perdida nos Ancares con tres vacas e a, a película é a súa relación ata que un día hai un incendio e todo o mundo mira mira hacia Ramón, acusa a Ramón Non desbota que o protagonista saia do casting de Navia Hai dous, dous ou tres perfis moi interesantes, a verdade A verdade, pero, en fin, queda moito, moitísimo tempo, este é o primeiro casting de moitos. A casa dos seus avós maternos na aldea de Vilela será a localización central da rodaxe e centro dun proxecto persoal de aproveitamento da terra. Inauguramos este verán o, o proxecto que é unha especie de centro de formación de cinema un pouco alternativo, non? no que tamén queremos mezclar agricultura ecolóxica e, e rural. Non? É un proxecto entre entre arte, pedagogía, eh, educación... Nela collera alumnos do mestrado de cine da Universidade Pompeu Fabra. Que venga tanta gente en un lugar para mí lugar muy, muy pequeño eh, me sorprende mucho, pero significa también que la gente tiene muchísimas, muchísimas ganas de venir, que, que está muy al día también de lo que se hace, que también a nivel de cine eh, pues hay un interés muy, muy fuerte. Sí. A previsión de comenzar a filmación de Aquí lo que arde este verano. Pues un placer, un placer que de tal de